Bos días a todos e a todas. Bueno, estades vendo xa que me está pegando o sol de frente e iso significa que imos ter outro día espectacular con moi bo tempo para desfrutar do que xa dicíamos, a terraza exterior, a cantina exterior coas mesas aquí fora, desfrutar tamén do mercado de artesanía en, como non, da pulpeira que xa teñan aquí case todo preparado para que teñades todo listo a hora de comer. A todos nos ten que tocar porque ten unha pinta increíble. Bueno, onte tiña unha pinta increíble e hoxe, bueno, xa teñen case todo listo para ir comezando, así que nada, imos nos tamén de cara a dentro do pabillón, como estamos acostumbrados a facer estas previas para que vexades, bueno, como está todo ambiente hoxe. Bueno, como vedes, primeira hora da mañá e moitísimo movimento para que todo este preparado para cando cheguedes. E hoxe nos espera un día moi intenso porque ao final o equipo da casa xoga a final, o derradeiro partido da tarde a 6:15, entón isto vai estar a reventar. Xa vedes a xente dos primeiros partidos, do terceiro e cuarto posto xa tomando os afeccionados ese cafeciño para desayunar, enchendo de ambiente este pabillón. Temos aí aos nosos compañeiros tamén xa na tenda preparada, tomando o seu café. Alberto está por aí tamén con seu café para recuperar a voz e comentar os partidos da mellor forma posible que nos teñen acostumados ele, Charlie. Bueno, nada, vémonos agora xa no terceiro e cuarto posto masculino que enfrontará a Montaxes Carballo Xiria e ao Librería Dalbi Balonmán Lalín. Bos días a todos e a todas. Estamos aquí xa no primeiro partido de domingo desta Final Four cadete, neste caso partido masculino, confronta os equipos Montaxe Carballo Balonmán Xiria e Librería Dalbi Balonmán Lalín. Estamos cos corpos técnicos con Alex Puñal, neste caso que sustituye a Walter Neves, e con Diogo Pereira do Librería Dalbi Lalín. Alex, comezamos contigo. Partido onte fronte Culleredo Despreocúpate.es, partido intenso, final vindes de Liga Prata. Os equipos de Ouro moitas veces compiten a outro nivel, non nivel como tal, senón nivel de cunha competición moito máis exixente, podemos dicir. Entón, bueno, duro inicio esta Final Four para o equipo. Sí, foi un partido onde notaronse moitos nervios, non saíron as cousas, intentamos facer o mellor posible, pero hoxe é outro día, temos que demostrar como xogamos, confiar no noso, facer todo o que fixemos este ano para chegar aquí. Ao final é todo un logro estar aquí, conseguir o campeonato de Liga Prata e meterse nesta Final Four superando a eliminatoria. Entón, só queda o que ti dices, demostrar, os nervios xa se soltaron onte e desfrutar disto. Sí. Hoxe é un partido para disfrutar, celebrar cada gol, celebrar cada gol a xente que veu desde Carballo e, sobre todo, é un premio para nós, é un entrenamento máis, no fin. Pois moi ben, Alex. Diogo, imos contigo. Perdón, partido ontre contra o Club Cisne Colegio Los Sauces. Tamén partido que comentaban os nosos compañeiros que os primeiros minutiños de nervios pode ser que resultara, bueno, que pasaran factura ao final do encontro. Sí, foron determinantes. O que estades apuntando, non? A xestión emocional, bueno, no deporte é clave, neste caso eles empezaron moi ben, sorprendéndonos tácticamente. Son partidos que levamos moi traballados porque había enfrontamentos previos e había un tempo para analizar. E a verdade é que esa colocación de pivo entre os tres co seu xogador de lanzamento exterior no centro sorprendeu-nos, crearon dúbidas en nós, tal vez a precipitación, non fomos capaces de xogar o noso xogo, é a maior das mágoas, non? Por outro lado, felicitaron os meus rapaces, os deles, por suposto, que gañaron, pero mostraron esa fortaleza, esa garra hasta o final, e tamén, non? Tamén son aprendizajes que nos dá o deporte, nas malas, co vento en contra, pois seguir demostrando que non vai de gañar isto, non vai de poñerlle pasión, e aplaudo unha vez máis os meus rapaces e os deles, por suposto, que nos puxeron
pois moi en contra o partido, xustos vencedores. Pois nada, hoxe é partido, Diogo, para desfrutar e para acadar a mellor posición posible. Sí, é sacar esa espiñiña e demostrar, bueno, o ben que xogan ao balonmán estes rapaces. Contra Carballo, pois, temos precedentes de hai 2 anos, cando estábamos en Liga Ouro os dous, un rival moi intenso, moi boco, que, bueno, ca paixón que tamén se vive en Carballo balonmán, entón esperamos que estas 2 escolas de un bo espectáculo hoxe. Pois o que ti dis, esperamos un bo espectáculo, que compitades, que sobre todo os rapaces o pasen o mellor, e nada, só nos queda desearvos sorte a ambos conxuntos, e nada, en un ratiño xa comezamos. Moi bons días e benvidos de novo ao pabillón Manuel González Soto de Chapela para este primer encontro do domingo, este tercer e cuarto posto da categoría cadete masculino. Momento de coñecer os equipos participantes e que imos a recibir en primeiro lugar o conxunto que xogará como visitante, o Librería Dalbi Balonmán Lalín. Momento agora para que faga entrada na pista o conxunto que xogará como local, Montaxes Carballo, Xiria Branco. E agora, momento tamén para recibir o colectivo arbitral encargado de dirixir o encontro. Xa con todos os protagonistas na pista, momento agora de coñecelos de xeito individual. E que imos a presentar en primeiro lugar os xogadores do Librería Dalbi Balonmán Lalín. Comezamos, dorsal número 5, seu capitán, Quique Portas. Número 1, Joel Noche. 3, Manuel García. 4, Izan Sánchez. 6, Manuel Montoto. 9, Enzo Novoa. 10, Xavier Salgueiro. 11, Izan Otero. 12, Arturo Couso. 17, Joel Ríos. 20, Marco González.
43, Eloy González. E77, Pablo Bahamonde. Adestrador, Diogo Pereira. Oficial, José Manuel Montoto. E oficial, Cristian Varela. Momento de coñecer os integrantes do conxunto do Montaxes Carballo Xiria Branco. Comenzamos, dorsal número 87, o seu capitán Sergio Pérez. Número 7, Daniel Pan. 11, Iván Rey. 19, Lucas Radio. 22, Gonzalo García. 33, Iker Lema. 35, Quintín Insua. 45, Román Pérez. 66, Bryce Sánchez. 69, Andrés Gómez. 83, Óscar Longueira. 84, Roy Pérez. 85, Manuel Pombo. E 91, Manuel Pombo. Adestrador, Walter Neves. Ayudante, Alex Puñal. Oficial, Antón García. Y oficial, Manuel Pan. Dirigirán o encontros colexiados André Pena e Diego Rivera. Auxiliados na mesa por Sara Iglesias e Uxía Vázquez. Exercerá as labores de delegado federativo Aurelio Barreiro. Sen máis, damos comenzo o protocolo da Federación Galega de Balonmán. E só nos queda desexarlle a mellor das sortes a ambos conxuntos neste terceiro e cuarto posto da categoría cadete masculina. Bueno, buenos días chicos, simplemente queríamos daros a enhorabuena por esta temporada que fixestes, que estar aquí é todo un mérito, un gran traballo seguro. Esperamos que podáis disfrutar este partido, vale? Suerte a todos. Bos días, que tal? Benvidos de novo aquí ao pabillón de Chapela, onde imos disfrutar xa desta xornada de domingo con esta primeira, terceiro e cuarto posto. Xa estamos, a ver se me cuadro ben, con tanto ordinar outra vez que xa a fin de semana pasada xa casi a lío. Pero sí, primeiro, terceiro e cuarto posto deste domingo, a parte masculina, onde xogan a Montaxes Carballo Xiria Branco e o Librería Dalvi Balonmán Lalín. E o meu carón de novo, Charlie, que tal, como estamos? Moi boas, que tal Alberto? Domingo con partidos tamén moi interesantes no día de hoxe con, bueno, este Montaxes Carballo Xiria Branco e Librería Dalvi Balonmán Lalín, como decías. Bueno, un pouco tamén apuntando o que decía Walter onte, non? Estos partidos son para probar cousiñas, para tamén ter algunha que outra idea nova que podas implantar. Vamos a ver como responden estes rapaces a ritmo de clásicos. Ese onte estábamos con música para todos. Oxe, parece que está pinchando Chisco, tamén te digo. Bueno, non sei, pero ti antes te mirei utilizando casi o micro a modo de batería. Verdad? Sí. Collémoslle o ritmo este fin de semana. A verdade é que, mira, eu vou a soltalo, casi podemos montar un disco Federación Galega de Balonmán de música para os quecementos, para os partidos.
Podía ser, eu deixo aí votando. Estamos deixando demasiadas iniciativas en riba da mesa. Comeza o partido. E vai ser a primeira posesión para o equipo de Carballo. Aí temos a Sergio, a Dani e a Iván nesa primeira liña. E vai a estar de inicio na porta Román. Primeira posesión xa Sergio ordenándolle o seu compañeiro a Iván Rey e a Quintín que lle acuda para iniciar aí ese desplazamento. Boa parada xa do porteiro do Lalín buscando a primeira contra. Ben Marco na contra, o primeiro gol xa do partido nesa contra fantástica do Librería Dalby. Sí, apoyándose na defensa que ven ahora Sergio, entrando forte como lle pedía tamén onte Walter. Apoyándose en algo que onte non puderon facer tanto, xa que estuvo moi acertado o Cisne a nivel defensivo e tamén a nivel de portería nese parada máis contraataque. Aí golazo de Enzo nese carreiro entre 1 e 2. A penetración e o gol. Buscando aí que al lado dereito que ven a mago aí de Dani. Ui, va. Buscaba Un pequeno golpe, ¿no? sí. Sin impacto, pero como si nada, recibir e seguir. Home, son xente dura, de la línea de Carballo. Non esperábamos menos tampouco. Aí van elevándose o lanzamento e a terceira parada que chega xa de Eloi González. O porteiro do Librería Dalby, Balonmán Lalín. Atacando aí Quique. Aí a chapa que se le da de Quintín. Quere correr o Siria novamente. Muy bien. E que ven a gol. Golazo do Siria. O gol aí de Óscar Longueira. E ademais tamén moi ben plantado tanto en defensa Iván como Quintín, Sergio, Daniel Pan, non? Que onte fixo, cando saliu no central, o fixo bastante ben. Así que vamos a ver como responde ahora, que ven Quique. Boa finta de Quique. Gol de Quique Portas. Poniendo un 3. En Iván, que ven esa finta, pero aí a quedar anulada a acción. Ese poderío físico, non? Que ten Iván. Xa que estamos pondo, bueno, facendo apuntamentos, non? A cada un dos xogadores para tentar ver todo o seu rexistro. Iván, ademais desa finta de brazo poderosísima que levamos visto estes días, tiña que deleitarnos tamén con algún lanzamento de 9 metros. Sí, algunha elevación, intentalo. Vai Marco novamente, outro gol do Librería Dalby, Balonmán Lalín. O segundo gol de Marco González, correndo a perfección aí a contra. De novo o Siria, vai a ver o primeiro cartón aí para Enzo Novoa. Por ese contacto, vamos a ver agora nova acción, que ven esa man o bote de Marco. Sí. Marco, que temos que dicir que non o sabía, onte había algunha acción que se lle miraba un pouquiño renqueante, non? E teño que dicir que preguntei, parece ser que ten unha pequena fisuriña aí na zona das costillas, Aí son, bueno, non é complicado e ademais xusto da zona do seu brazo esquerdo, o sea que é máis molesto todavía. Iban recibindo, buscando aí ese 2-2, amagando co lanzamento novamente. Sergio conectando con Quintín, aí está, buscando ese lanzamento de Remán Guillet. Chega a primeira exclusión. O xogador que xa teña amarilla, non? Sí, já estaba avisado de antes. Os 2 minutos para Enzo. Pois ataque novo. Agora para o Montaxes Carballo Xiria Branco. E vamos a ver como preparan esta superioridade os de Walter. Vai Dani con Iván buscando esa superioridade que al lado izquierdo. Iván novamente, ven aí de pernas a defensa do Lalín, balón na esquina, invasión de área, Hugo la acabou na caixa por parte de Roy, pero estaba invalidada esa acción para un Montaxes Carballo Xiria Branco. Non estuvo mal xogada. É unha pena que se invadira aí a área por parte de Roy. E vamos a ver agora como xogan nesta inferioridade os de Diogo.
Quique, buscando esa tiña a seu compañeiro no pivote totalmente só, pero non foi quen de darlle o balón. Aí a Izan. Quique novamente. Manu Montoto. En Quique. Buscando un apoyo para iniciar o ataque de Manu novamente. Vai a encarar aí a Quintín. Balón cara al lado izquierdo. Paradón. Boa parada aí de Román. Iniciando de novo ataque. Ahí va Quique. Penetrando. A ver, novo golpe franco. Está Walter aí dando indicacións. Sí, escoitas se lleven hoxe, Almorzou forte, a verdad. Quique buscando esa penetración. Venga, defensa novamente de Quintín. Haciéndose forte aí Quintín. En ese centro defensivo. Xunto a Iván, Quique amagando con lanzamento. Recibindo Marco, domando balón con fortuna e convertindo o seu terceiro gol, Marco. Para por ese 1-5 nos primeiros 5 minutos do encontro. De novo ese balón que chega a Roy. E agora sí. Agora sí que válido gol de Roy. Xa recupera tamén Lalín. O xogador excluído, volve Enzo Campo. Teño que decir que mirei, ahora que miro aquí a Xavi Salgueiro, no extremo, en algún partido de Liga Euro mirei no xogar en primeira línea. É un xogador que ten un tiro moi potente dende 9 metros. Físico ten. Oi, vaya lanzamento de Quique, falando de potencia. Que se estrelou unha cruceta. Mira o que se desplazou ese pau de feito. Aí vai Enzo, que ben. Como localizou aí Enzo. Está collendo gusto a ese tipo de lanzamentos, onte. Recordamos ese lanzamento precioso que non rematou en gol, que foi 7 metros, Sí. Aí van tirando de man izquierda. Ese lanzamento elevado tamén. Esa distancia agora que pide o colexado para executar o golpe franco. Ese 5-1-6-0 aí con Quique máis avanzado. Ahora estes días, mentre miramos aí, outra vez a Roy que intentaba ese lanzamento, pero vai o longueiro. Lalín hoxe sí que son eles, Ollo. Que ben Marco, como saliu desa finta. Van a vir os 2 minutos para Sergio. Decía, estes días, con ese curso de adestrador, que se está levando a cabo agora por parte da Federación Galega de Balonmán, sacaballes aos diferentes alumnos un debate, que podíamos incluso plantexar aquí tamén, porque este foi un debate que tamén se nos sacou a nós no seu día. Se agora, falando de que Quique estaba moi arriba e todo, antes considerábase unha defensa cerrada unha 6-0. Ahora podemos considerar unha 6-0 defensa cerrada con toda a iniciativa defensiva que hai, por exemplo, como está Quique ahora, que prácticamente é un avanzado estas cousiñas. Deu moito, e dá moito por falar, Dá moito porque agora tamén entran en xogos impares, que ao final acaban facendo que esas defensas estén un poquinho máis elevadas. E, bueno, é un debate chulo para abrir, Ollo, sí. Pois aí, bueno, Enzo que se vai a ter que ir ao banco por non respetar a distancia. E a segunda en 7 minutos. Sí, botas man sacar a Diogo. O ímpetu moitas veces. Iba a decir eu mismo, síntoma de que está metido no encontro, de que quere, levarse este tercer posto. É significativo, Aí Dani ahora, superando aí a Eloy González, poñendo 3-7 no electrónico. E a iniciar de novo o ataque, con la línea en inferioridade. Aí Marco, Quique, Manu, esa primeira línea. Quique, en a defensa aí de Quintín. Está demandando Walter un poquinho máis de axudas ahora que están en inferioridade. Están en 5 para 5. Perdón. Por esa exclusión. O gol aí de novo do Balonmán Lalín. Como se nota tamén que os xogadores do Balonmán Lalín estaban acostumados a defender, esas defensas abertas en infantiles, esa 3-3 tamén que lle gusta moito a Diogo, ou arriscando, con eses espacios que agora poden subir moito a defensa e tamén están acostumados a facer este tipo de cambios non defensivos con tanto espacio. Vemos que vai collendo
color, non, o graderío, porque, bueno, vamos a ter 2 partidos seguidos do conxunto do Deza. Sí, a parte masculina e a parte femenina que por mala sorte para eles non se clasificou ningún deles para a final. Buscaba Iván aí ese lanzamento, se recupera o xogador excluído Siria. Esa volta Sergio a pista. Que ben. Que ven Dani nese amago, outra vez outro amago. Fantástico gol de Daniel Pan. Moi ben aí ese amago para facer esa internada polo espacio entre 1 e 2. E para por ese 4-8. Bueno, agora entendo que non salirá Enzo, non? Van a recuperar agora. Ou sí, Pode ser, pero... podíamos abrir o debate tamén. Ben Marco, buscando aí o lanzamento Quique, que ben buscaba ese armado intermedio, fantástica defensa de Iván Quintín sacando a contra, buscando por el lado izquierdo, golazo, bo cambio de man aí no bote, e o gol de Óscar. De 5-8, porque chegamos ahora un empate a 4 nestes 5 minutos. Le vamos ahora, bueno, cambio defensivo, non? Xa xusto cando recuperou, Walter subiu aí a Dani para defender 5-1. Aí ven. Que ven o robo de Daniel Pan aí nesa acción entre Manu e Marco. Novo gol de Daniel Pan. Sendo efectiva ese cambio defensivo de Walter. Diogo que mira algo que non lle gusta. Ainda gañando, que pide ese tempo morto. Chamada filas do adestrador de Lalín. Vale. 5, cambiaron, vale. Vamos a volver a dominar o partido. Estamos ben. Defensa, colles o 3, Manuel, vale. Non, colles o 2, colles ti o 3 con Dani. Moito peligro no contragol. Hai que... Son co pivo no centro, sempre a preta central e o protagonismo central desfacedes xa o 2 para 2. Vale, collelo, tira pivo e tira arriba. Vale, gestionádelo así. Ollo, repliegue, de verdad, repliegue, onde viven eles. Posicional, 5-1, vamos a abrir o 3. Vamos a deixarlle os emparellamentos. Buscámoslo con Cacharela, buscámoslo con un Rutén que aí abres o final de todo. Ahí apuntalando ideas Diogo. Sobre todo, bueno, con este cambio defensivo que planteó Walter para, tal y como decía Diogo, seguir dominando esa faceta de ataque que estaba tendo ata agora o balonmán Lalín, no que tan só errou un lanzamento que parou Román. Sí, bueno, tamén un pouco para decirles, oye, cambiaron, vamos a leválo deste xeito, non? Vamos a ver como é Cacharela, non? Que quedeime agora con iso. Que bonito tamén é ver, o decimos sempre, non? Como se denominan cada un dos procedimentos según en que equipo e tamén según cada adestrador, porque cada adestrador ten as súas manías ou o seu propio protocolo para facelo, Erro aí de Manu nesa acción de ataque. Ven Iván con potencia, que iría a buscar cara a esquina e que ven a Pele Show. Hai fantástica defensa do balonmán Lalín, quedou co balón Quique. Mira dende o chan, vai a contra, acaba de tirar a Izan e o balón que non atopa arco, pero vamos, ollo os olladores de NFL, sí. Xa, que vayan tomando nota. Este rapaz de Quique, vaya pase dende o chan. De momento que deixen un pouquiño máis en Lalín. Se o queren levar despois vamos a seguir disfrutando nos del, tamén, por exemplo, dos pases de onte dos xogadores do Cisne, Recordamos que foron tamén moi bons, que ven ahora de novo Román. Segunda parada de Román. Pasos aí nesa frenada de Sergio. Correndo Ibama. Vai a haber outra tarxeta, outros 2 minutos, ainda que vai haber consulta, sí. 2 minutos para Sergio, que tamén vai a ser a segunda. Moi ben buscado por parte de Quique. Esa finta cara ao punto débil, ademais Sergio estaba un pouquiño vencido. E bueno, o ímpetu non do que falábamos. Aí ten esa exclusión ao xogador capitán do Montaxes Carballo.
Aí vai Quique, oi va. Balón que o estrela no Longueiro. Coñecéndolle un pouquiño, despois vai coller o balón e vai volver a tirar outra vez, Xa onte fixo ese armado intermedio, ese lanzamento aí a escuadra. E de novo repetindo. Iván buscando carreiro central, querendo acomodarse para lanzar. E vamos a decir aquí outra cousiña. Isto, bueno, todos os filtros, non, que te dan moitos entrenadores que pasan ao longo da carreira que tes como xogador e como adestrador. Álvaro Senovilla lle comentaba, non, cando facía así algún entrenamento, estaba cos rapaces, decía, se queres tirar de 9 metros non te fai falta saltar de 9. Podes saltar de 10 metros porque xa vas a tirar de 9 metros no salto. É un pouco que lle podíamos pedir, repetimos, neste rato, non, que nos permitimos comentar algún consello para que os xogadores sigan medrando. En este caso, Iván Rey ten esa facilidade de poder facelo, ademais con ese físico que ten, incluso de saltar de 10-12 metros para chegar a unha situación franca de lanzamento, ademais con esa envergadura que ten. Eu aquí vou a ser dos detractores nesta parte, porque eu creo que a gran escola de adestradores do balonmán español, vale? Creo que sí que nos estamos olvidando, sí que somos moi peloteros, pero creo que nos estamos olvidando totalmente desa raza tiradora que houve toda a vida en los laterales, que ven aí como se xirou Quintín, golazo de Quintín, pero sí que creo que nos estamos olvidando, aínda que teñamos xogadores que antropométricamente poden funcionar, olvidámonos bastante de cuidar esa raza tiradora, deses brazos longos, deses xogadores pois con salto suficiente para poder desatascar moitas veces unha defensa moi acostumado sobre todo a este xogo máis pechado de peloteros, de moita perna, de moita circulación de balón, que durante moitos anos ao balonmán español estuvo dando moitos éxitos. Bueno, ahora que vamos a cara a un balonmán moito máis físico, non podemos decir. E aí vai agora a exclusión de Quique, sí, que recoñece deportivamente. Decíamos, non, xa que vamos a un balonmán moito máis físico, xogadores, sobre todo, bueno, dos países nórdicos, como vemos esas 6-0 plantadas con xogadores altísimos, bueno, fai nos falta iso. E bueno, nesa línea se está traballando, non? Tamén no ámbito nacional, así que, bueno, ese pequeño apuntamento dende aquí. Iván novamente, Gonzalo no centro, superioridade de novo para o balonmán Siria. Dani Pan, amagando que ven aí esa defensa como está subindo Marco dende o 3 a evitar esas liñas de pase. Boa acción agora, sacando o brazo Iván, conseguindo en 7 metros, vais a producir o cambio, vai a saltar a pista Joel para tratar de deter ese 7 metros a Dani. Diego que optou por dar ya a primeira parte a Eloy, vamos a ver que tal Joel ahora neste 7 metros. Dani no lanzamento, superando a Joel. Cuarto gol para Dani Pan. Entra Arturo a dirixir, a comandar o balonmán Lalín. Sí, opta por non xogar con extremo e seguir mantendo o pivote na pista. Manu Montoto buscando ese balón que ven a defensa do Siria, como lle xenerou o erro. E aí ven Gonzalo na contra. Sí. Gol de Gonzalo. Boa acción aí do xogador do Siria. Fantástico no aspecto coral a defensa do Siria agora. Lalín que leva 5 minutos en marcar gol, 6-8 cando pide tempo morto Diogo. Pero dentro minuto 10 o minuto 15, que ven agora Dani Pan. Outra man aí pelexando, Iván que lle queda coa pelota. Pois acto de fe do Siria. Acto de fe do Siria, aí está Gonzalo. Oyendo ritmo, balón para Iván, achégase, amagando co lanzamento. Ven a defensa aí fantástica de Arturo sobre Iván. Está allí faltando ese último impulso a Iván para lanzar. Quintín poñendo balón en movimento de novo. É dicir, o colexiado que ten que sacar de fora.
Está de novo Quintín. Vais a situar nese carreiro un 2 para buscar unha superioridade de Gonzalo. Balón a esquina, fantástico. Paradón. Boa parada de Eloi. Muy bien Eloi aí, aguantando. Acaba de recordarme unha parada que fixo no César, pero non foi dese lado, foi no outro, contra o zurdo, que esa prórroga que nos deu o bronce fai 2 anos. Esa gran parada que fixo Eloi, algo similar a esta. Atacando Arturo con Manu. Quique que se ha voltou a pista. Pois esa explosión, Manu buscando por fora ese que ven ese bloqueo. Que pena. Tocou una Román, pero o balón entra finalmente. Gol que ya notamos a Manu Montoto. 9-9. Minuto casi 17 deste primeiro acto. Buscando penetración, quería conectar aí con Quintín. Voy a seguir el balón para Siria. Quintín buscando directamente en la esquina. Sin tempo que perder. Dani Pan. Que ben. Esa finta, insistindo unha e outra vez. Como que ben domina Dani os tempos do ciclo de pasos para pararse a amagar e buscar os espacios que ven agora esa circulación e outra vez. Vaya parada de novo de Eloi. Parece Eloi. Sexta xa de Eloi. Aportando outra vez o porteiro de Lalín. Manu, Quique, Arturo agora na primeira línea. O librería Dalvi, balonmán Lalín. En marco con espacio. Balón para Manu, asistindo aí ao seu compañeiro no pivote, buscando ese lanzamento. Vai a haber 7 metros pola defensa interior de Quintín. Xoel provocando esos 7 metros, outro pivote de primeira, non? Manu amagando. ¡Oibó! Bravo, vaya golazo. Como nos acaba de deleitar Manuel Montoto con ese lanzamiento, que yo quitou aquí, que por cierto, Espectacular gol de Manuel Montoto. Iván, balón a esquina, atrevéndose en el lanzamiento. Vaya, cómo está subindo un nivelazo. Golazo de Óscar. Qué bonito de ver como xogadores cadetes ainda teñen moitísimo recorrido. Vamos a recordar a xente que están na mitade, non, da súa formación, digamos, a nivel competitivo, non? Esa categoría infantil, cadete, juvenil. Estamos mirando destellos de moitísima calidade. Que ben, Quique, como asistiu aí a Marco, que se desdoblou. O gol de Marco González. Cuarto gol xa para Marco. Buscando balón a esquina. Siria buscando ahora de dereita a izquierda. Gonzalo amagando, buscando ese lanzamiento. Outra parada de novo. Maravillosa de Eloi. A séptima parada xa do porteiro de Lalín. Hai que quedarse co detalle de Gonzalo, que ben cambiou o chute. Quique, deixaba sos aí a Manu Montoto, que ven a defensa do Siria. Como apelexou aí Gonzalo, quería buscar un Quique tamén dende o chan. Iván, balón a esquina. Buscando esa finta, que ben asistiu a Iván. Que paradón, Vaya parada de novo de Eloi. Ven agora como están, non? Este momento de querer loitar, querer sacar o mellor de si cada un dos xogadores. A verdad que está sendo, bueno, desde o minuto 15, non? Que se rompeu así un poquinho o partido. Está sendo moi chulo. Arturo con Manu nuevamente. Quique desfacéndose de seu defensor, amagando con lanzamento. Chegou aí Quintín. No contacto. Se hubo aí o mellor un... Se queixando aí Quique de ombreiro. Se o mellor na salida da finta ou así. O propio golpe, non? O mellor caer contra a pista. Celebramos que non sexa nada, mentre miramos aí as xogadoras do UPI Informática na Lalín, que xogará despois. Quique novamente con Manu. Arturo buscando cara fora, buscando ese oco, atopou uno, pero topase tamén con Román. Terceira parada de Román. Correndo Siria. Dani con espacio, amagando, cara ao centro, pasos. A min pareceronme, porque esta vez non clavou ben os dous pés, como que fixo un 2 e despois un 2. Foi algo moi rápido, pero... Bueno, eses pasos que invalidan a acción do conxunto da comarca de Bergantiños.
Iniciando de nuevo, va Quique, Qué ben. asistiendo fantásticamente. Vaya paradón de Román. Cómo está subindo nivelazo de balonmán pouco a pouco. Quique novamente, finta cara fora, reviravolta, quería deixarlle o balón novamente ao seu compañeiro Xoel. Vai a iniciar de novo ataque Quique, dende o lado esquerdo. Manu e Arturo, ven Quique elevándose, golazo de Quique. Muy bien, Quique, además ahora guardando un poquinho esa distancia, para lanzar dende un pouco máis atrás e poder superar aí a Román, que está tendo unha moi boa actuación. Ahí está o lanzamento que buscaba de novo ahí Gonzalo. Vai a ser posesión igualmente para o equipo de Siria. De novo en movimento ahora Manu Pombo. Que ben, Gonzalo. Que ben Gonzalo nesa penetración, outros 7 metros que consigue forzar. Vai a producir o cambio na porta novamente. Vai a sair de novo Joel Noche. De novo co balón nas mans Dani Pan. Momento expediente inmaculado de Dani. A ver con que nos deleita agora. Dani, lanzamento a parada de Joel. Que ya adiviñou a intención aí. A Dani Pan. Sí, un tiro un pelín telegraciado, ¿no? Por parte de Dani. Pero eso seguro que non vai a restarlle gañas de volver a recuperar un balón ou de poder materializar os seguintes 7 metros neste novo ataque comandado por Quique agora. Ben, o balón aí a Xoel, fantástica defensa. Correndo de novo, ben Dani Pan na contra. Hola, agora sí, de Dani. Redimiuse deses 7 metros. Iba a comentar que Quique nesas trayectorias do centro está facendo bastante dano. O mellor algunha resposta por detrás de Manu tamén lle resulta beneficioso o librería de Albi Balonmán Lalín. Arturo con Manu novamente, ben Quique con espacio, ben recibido arriba por Manu Pombo. Buscando ahí Marco. El balón por fuera. Es el lanzamiento de Marco. Superado el minuto 23 de este primeiro tempo. Ben Gonzalo. Haciendo yo su compañero Manu Pombo Mondo, donde se ten que situar. Para iniciar el ataque, tú a miña, vai Manu. Girando, pero estaba ben collido. Evitando que pudiera levantar ese brazo. Está lendo moi ben os tempos do partido Gonzalo, o central do Siria. Xogador moi inteligente. Correndo ben Quique, superando defensores. Busca un apoyo, topó en Manu. Arturo aí, defensa xa en posta por parte do Siria. Arturo con Manu, sigue esa defensa 5-1 do equipo de Walter. Quique vai buscar ese 2 para 2. Quería zafarse aí de Manu Pombo en la defensa de Manu. Estaba Walter dicindo a Gonzalo, cuidado co extremo. Porque xa lle circulou 2 ou 3 veces, Sí, y vai Manu con Arturo. Buscando espacio, Manu nuevamente con Quique. Que ben. En ese timing, ese amago. Y a localización fantástica de Quique. Terceiro gol de Quique Portas, 11-13. Por diante de novo, librería de Albi Balonmán Lalín. Así que frenou, non? Esa arremetida que tivo o Montaxes Carballo Xiria Branco. Vamos a ver agora este novo ataque para o conxunto que viste de verde. Gonzalo con Dani sacando ahí a Pombo. Ganando Manu Pombo, buscando aí unha finta de brazo. Sobre Quique, ven a defensa do Balonmán Lalín. Gonzalo nuevamente buscando esa penetración a topa. Pero atópase nuevamente con Eloy. Novena parada de Eloy xa. Esta primeira parte, menos de 5 minutos para chegar a descanso. De todo esto, ollo, que temos que contar que dende o minuto 7 sen Enzo na pista, Sí. Pero ahí está. Mentáchelo y ahí está Enzo en pista nuevamente. Aquí os dos pinganillos funciona demasiado rápido. A bola de cristal, igual la pusieron ellos, Tamén é verdad.
Temos que dicir que aínda non a sacamos, Que ben buscou, Sí. digo aí a área, ese lanzamento de Manu García. Nese giro, nese momento da recepción do balón, ese pé esquerdo que entra dentro da área, invalidando a acción. De novo, balón para Xiria, busca o balón en Xiria para reducir esa diferencia o mínimo. Brais buscando 2 para 2, que ven, cuido Cazala y Pombo. Y de nuevo Brais con Gonzalo. Iván, Que ben. esa penetración entre 1 y 2, golazo. Golazo agora de Iván Rey. E que ven ese xesto técnico de facer a penetración xa co balón por diante para evitar un golpe franco ou cualquier tipo de acción que invalide, non, esa penetración por parte do xogador carballés. Quique, con Arturo con espacio buscando ese primero bloqueo, que venía y levou o balón aí. Ese dobles, sí, de Marco, tratando de domar ese balón, pero Kevin levou a superioridade de esquerda a dereita. Aí o librería Dalvi Balonmán Lalín. Sí, a verdad que está sendo un xogo moi fluido por parte dos dous conxuntos. Entonces miramos a Gonzalo de novo aí, que ben. A defensa de novo do Balonmán Lalín. Ahora está Enzo defendendo Sano exterior, que ben se anticipou Quique. Muy inteligente. Aí novamente Gonzalo buscando 2 para 2, servindo aí a Pombo, erro aí na recepción. En Enzo con potencia. O balón que se vai fora. Ese lanzamento que venía Chico Román. Sí, que además Román oye, está tendo unha moi boa actuación, Sí, sí. Que ben, Gonzalo. ¡Ay, qué golazo! ¡Qué maravilla! De Gonzalo García. Gran central, por exemplo, que tamén anduvo por aquí cerca xogando en Cangas, como foi Pablo Iglesias. Sí. Moitos centrais dese perfil que deron aí en Carballo. Aí ven Enzo novamente. Gol de Enzo Novoa. Terceiro gol para él. Yo que ahora parece que Xiria vai xogar con doble pivote. Non. Puxo a Manu aquí. Entendo que a idea que ten Walter ahora vai pedir tempo morto, non? Para levarla a cabo. Sí. Porque solicita o adestrador do Montases Carballo, Xiria Branco. A ver con que nos deleita neste xogo tralo tempo morto. Manel está a jogar aqui. Oi, olha lá! Manel está a jogar aqui, certo? O outro Manel aqui. Então, passas a pelota ao Brais e entras, tá? E entras para este lado. E o Manel vem para este lado, tá? Tu passas a pelota para o Gonçalo. Gonçalo, vens, recebes aqui, tá? Daqui, podes pôr a pelota aqui, podes vir para o ponto forte, tens o Manel e já tens o Brais no seu sítio. Faz-te sentido? Tá? Aqui. Aqui um bloqueio. Tenho aqui um bloqueio para Podes também ter um bloqueio exterior, sim. Podes também. Ok, Manel? Preparado para o bloqueio exterior. Então vens para cá, tens que vir o máximo. Depois bota com a mão contrária, manda-te cá para dentro e dois pão aqui. Muito bem, isso é bom. Boa. Já vamos, siga, anda. Boa! 1, 2, 3, siga! Hicimos a ver esa pizarra de Walter. E gústame o tema de, bueno, como apunta tamén os propios xogadores. Se poñemos isto, pues veña, ok, tamén vamos a metelo. Ese bloqueo exterior que indicaban para Brais. Vai ser quen inicie, probablemente leven o xogo Sino de esquerda a dereita. Sí, que desdoble Manu para poder aproveitar iso. No, algo así terá que ser, non? Sí, porque o que vai iniciar vai a ser Brais para que despois decida Gonzalo en que zona vai a levar a superioridade. Aí vai Manu. Con Brais novamente en el centro, Manu. Aí está desdoblándose Manu. Chega Gonzalo agora para decidir por fora. Balón sacado novamente
Recibe Gonzalo, ven na súa axuda Brais, pedindo balón, vai a buscar o 2 para 2, Brais, buscando cara fora. Aí a defensa do Lalín. A verdad que saliu, se fixeron moi ben a defensa por parte do Lalín e agora continúa Gonzalo nesa posición de central para tentar o gol. Derradeiro minuto. Aí Gonzalo, boa finta. Quería asistir polas costas aí a Manu. Novamente Gonzalo, Tuamiña que ven a xogou agora. Vai haber 7 metros nesa acción defensiva de Marco. E de novo ese cambio na portería. Vai Brais ao lanzamento agora. Sí, vai ser Brais quen trate de superar agora a Joel. E Quique que xa está mandando a acción en ataque, Estaba facendo ese gesto, non, de unha posible permuta ou... Vamos a ver ahora aí a Brais. De Brais, o gol de Brais. Atacando librería Dalbi, balonmán Lalín, 15 segundiños para chegar ao tempo de Lecer. Quique apoyándose aí. Manu casi consigue. Arturo, Quique, vai na xogar, Quique, levántase. Ai, deixa, oi, vai, como chegou o Enzo. Como si fora Rafa Pascual, Oye, unha bomba Navarro casi foi, Querendo emular os xogadores de vólei praia. Unha recepción sacando por enriba de Román ese balón, pero está invalidada a acción. 14 iguais ao descanso en un partido de alternativas nesta primeira parte, un partido fermosísimo que estamos vivindo, Charly. Sí, comezou moi ben o Lalín os primeiros 10 minutos do encontro. A verdad que despois aí tuvo ese apagón ofensivo no que non conseguiu meter goles durante 6 minutiños. Aproveitou no Xiria gracias tamén o cambio defensivo, ese 5-1 con Dani Pan arriba. Mentras miramos esas imaxes, fermosas imaxes de diferentes accións do primer tempo para, bueno, con estas alternativas finais comparadas tanto de Román como de Eloi, pues chegar a este 14 iguales que deixa todo por decidir no segundo tempo. Pois tomamos uns instantes de respiro e voltamos antes da segunda parte. Ata agora. Não se sentem aí, anda por este lado. Tá, companheiros, vamos tomar atenção a isto, que é, onde é que temos entrado no partido, na defesa? Nós temos que tocar, nós não podemos passar lá a primeira situação que fazemos é não tocar. Como é que dizemos aos árbitros que gostamos de defender se as primeiras situações não há contacto? Depois miramos para trás, Romano não sei quê, Iker não sei quê, Andrés não sei quê. Não! Tocar! Se tocarmos, se contactarmos e eles não defenderem, é diferente. Agora, há que haver contacto para a pelota perder lá força. E de igual fórmula, se há um remate aos 25 minutos, não pode ser um remate igual aos 2, certo? Então, aos 25 minutos, contacto, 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 contacto. Tá? Tomar atenção a isso. Outra situação. Estamos na defesa, há que sair. Gonçalo, se estás a defender de 2, onde é que está o Gonçalo? E Óscar, vocês dois, nós temos aqui um problema. Que foi ontem, como é que íamos fazer na defesa? Porque queríamos que o Gonçalo começasse de início, tá? E queríamos começar com o Lucas no banco para que tu entrasses de início. Como é que vamos defender? Se tu estás a defender arriba no 5-1, Óscar não pode defender arriba porque senão são 2. Certo? Mas isto também o terceiro tem que saber o quê? Que não tem esta ajuda. Vocês têm que acabar, não podemos cambiar só porque tu estás lá. Entendes? Ou tu defines com ele deste lado, certo? Ou, e o Óscar sobe, ou tu, ok, tu sobes, mas sabemos o quê? Que este não vai ter ajuda, tanta ajuda aqui do terceiro, que cambia muita coisa na defesa 5-1. Certo? Certo? Ok. No 6-0, tomar atenção, defendemos em UB. Em UB. Mas este aqui, ok? Este aqui manda para dentro e este ajuda. Este aqui a seguir vai mandar para fora. Grupos de 2, grupos de 2, grupos de 2. Certo? Vamos lá, há que cumprir com essas regras. No contra, vamos tentar. Se vocês não correrem, se não forem para os 6 metros, vai ser muito mais complicado o pivôs. Alguém tem que passar a pelota para o pivô nesta zona?
Vamos passar a pelota para o pivote. Onde é que o pivote tem que estar? A descansar aqui. Onde é que os extremos têm que estar? Aqui. Ou 12 metros contra, ou rápido lá para baixo. Certo? A partir daqui contra. Leva Gonçalo, leva Sérgio, quem for. Bom, mas os outros, se querem começar daqui para lá, não podem começar daqui para lá. É diferente. Estes necessitam de espaço para jogar. Para um destro não é complicado jogar aqui. Ele necessita de espaço para jogar. O Dani precisa de espaço para poder fazer 1 para 1. Entendido? Porquê que tu tiraste 2 minutos? Entendeste? Porquê? Porquê? Foste para o ponto forte. Tinhas o pescoço aqui, vens, mandas-te, certo? E tens aqui, tens a pelota protegida. O que é que a maioria das vezes acontece? Se mandas para cá, tens a pelota aqui, não vais rematar e não fazes isso, essa situação. Certo? Agora, no ataque, mirar aquilo que eles estão a fazer, não, se fizermos, ok? Bloqueia Quintino e Manel. Bloqueia aqui, aguenta aqui bem aberto, quem tem que aguentar, bloqueia e depois corre para cá. Não é corre para cá. E depois coloca a mão contrária, como já falámos, para o Quintino, para eles receberem pelota. Não é, eu não quero que vocês passem a vida aqui. Às vezes até dar um passo para cá, para ele vir para cá. E a seguir arrancamos. Entendido? A seguir arrancamos para cá, para o ponto forte. E depois vamos nos espaços. Aquilo que eu estava a falar do mais 1, 2, 3, 4, 5, era isto. Quintino começa aqui. Ok? Pelota aqui. E vamos aos espaços. Que exercício fazemos tantas vezes? 3 para 2, certo? Então a pelota começa cá. E agora vamos, Oscar, ou quem aguenta aqui, pode passar a pelota ao Quintino. Não passou, ok, estão todos cá. Então vamos atacar onde? Ivan, aqui neste espaço, para golo, posso passar a pelota ao Quintino. Continuidades, quais são? Gonçalo mais cerca e não aqui. Para dentro e para dentro. Simples. Não há que fazer grandes coisas. É cada um atacar no seu espaço. Entendido? Cada um atacar no seu espaço e ir. Contra a recuperação defensiva. Foda-se! Foda-se! Quantos sprints perdemos? Se já está, o Roy está a arrematar, tens que vir para trás. Ganhar a pelota. Ainda por cima no início do partido. Estamos frescos. Uma coisa é no minuto 58. Outra coisa é no minuto 2. Correr logo para trás. Estamos a rematar, vamos logo para trás. Há que descansar atrás. Estamos a defender 5-1, tens que baixar primeiro. E ninguém defende 5-1 no meio campo. Tá? Dúvidas? Não há? Contudo, vamos ganhar a partida. Boa! 1, 2, 3, gira! Están saliendo. Es que salieron al mismo tiempo, justo. Good day, wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. Ya estamos no noso posto, preparados para esta segunda parte. Un partido igualadísimo de que seguro vaya a ser intenso. Y a ver quién es quién de conseguir levar a balanza cara a un lado, porque ambos los dos conjuntos están muy metidos queriendo llevar a victoria. Sí, bueno, ahora pasamos
a ver como responden os rapaces tras ese paso por vestiarios para ver esas correccións, non, que fixeron os adestradores, e bueno, sobre todo para ver agora como responde Lalín con este rapaz, con Enzo, porque unha exclusión máis suporía que deixaría de xogar o que resta de encontro. Arturo Manu Enzo nesa primeira liña aquí que agora na esquina, xogando no extremo esquerdo. En Enzo iniciando con forza, Manu que ven a circulación de balón como yo senderou. Vaya mago de Arturo que tumbou o defensor. Chega Enzo e a parada é de Román. Quique recollendo o balón buscando esa penetración. A parada de Román de novo. Novo ataque. Agora por parte do Siria. Iván, Dani e Gonzalo, ven Iván con espacio levantándose, non atopa arco, a ver golpe franco de novo. Pero bueno, intentando, non? O que demandábamos ese lanzamento dende atrás, esa sorpresa que para que se poida, bueno, abrir un poquinho máis a defensa, encontrar a Quintín, que hoxe non están encontrando tanto como atoparon onte, e bueno, ter diferentes posibilidades. Gonzalo ordenando novamente. Iván vai a buscar dos parados aí con Quintín. Balón para Gonzalo, ven ese impar de Quique evitando que pueda circular o balón. Balón a esquina directamente. Ven Dani Pan, vaya defensa dura, recibindo aí o seu compañero na liña, recollendo ese rexeito Lucas. El gol de Lucas. E agora, vamos a ver esa acción de Enzo con Montoto. Bueno, Quique no extremo agora, Aí na recepción do balonmán Lalín. Iniciando de novo Manu dende o centro. Enzo con potencia, boa finta, ven a defensa aí de Iván Rey. Vai a vir de novo un golpe franco a prol dos dezanos. Enzo de novo, escapa o balón a Manu, ven el sin par aí de Lucas. Balón na esquina, Marco, conseguindo gol Marco. Para seguir mantendo esa igualdade no electrónico. Pareceume mirar antes que ven agora ese impar de Manu. Non sei eu se será un pouquiño máis, digamos, non beneficioso, non? Mentre miramos ese 2-2. Ollo, o primeiro pisou e tirou, non foi gol. Que Enzo defenda no exterior, que ven aí Iván. Esa man. A man de Iván. Va a ser balón para o equipo de Zano. Iniciando ataque de novo. Ese golpe. Continúa así que dices ahí Enzo, pero continúa xogando Lalín. Manu amagando, vai a buscar acción. Manu Montoto servindo que ven novamente Marco. ¿Cómo está aproveitando a liña Marco? Sí, un xogador moi inteligente, sobre todo circulando cuando o balón ven de esquerda a dereita para encontrar aí ese espacio no centro. Y decía antes, ¿no?, que este Enzo situado no exterior pode darte impares como esta, porque é un xogador moi rápido, pero tamén as accións no exterior míranse moito máis. Entón, igual estaría mellor flanqueado onde está Quique. Pero bueno, entendemos que está aí, ese gol de Lucas, aí por algún tipo de decisión. De seguro que teñen ben traballados os xogadores de Diogo. Está en acción de novo Arturo. Para fora, ven a mago de pase. Vai a ver golpe franco de novo. Fíxose o silencio para escoitar a apreciación de Walter, que, como sempre, ollo aí, esos dobles, sí, non? Se lle escapou o balón. A Enzo, sí. Vai a poñer o balón en un momento Román de novo. Gonzalo achegándose en bote, vai a buscar ese 2-2 con Quintín. Para Dani Pan buscando por fuera, Reviravolta, vaya mago, vaya reverso como si fuera un pívot de baloncesto. Nada por aquí, nada por alá, por la izquierda, por la dereita. E o gol acaba na caixa. Estamos facendo mención a moitos deportes no día de hoxe. E si fútbol americano, básquet, falamos de vólei, por todo o que nos dan estes rapaces, Pois a calidade que están aportando rapaces. Ben Manu,
Arturo, balón a esquina, Marco voando, estrelando balón, no pau, aí está Gonzalo Coarrede para recoller ese rexeite. Iván amagando lanzamento a parada de novo de Eloi. Que ben, que ben. Como buscaba ese lanzamento. Non o conseguiu. Balón a esquina. E de novo, erro no lanzamento de Lucas. Foi unha mala opción aí. Ademais, tiña moi ben superado xa a Eloi, pero tapou Eloi moi ben ese lanzamento ao largo. Mientras miramos aí ese novo ataque por parte do Lalín. Mais un arriba, o conxunto do Bergantiños. Enzo na finta, buscando aí ese lanzamento elevado, pero Román xa estaba agardando yo. E a sexta parada de Román, Dani Pan, balón a esquina, parada outra parada de Eloi. Está sostendo o seu equipo agora mesmo. Aí, casi agora Iker, Sí, se consigue Iker. Ahora temos a Iker en porta. O gol que conseguiu o pivote. Muy bien. O Lalín. Una contra, Ben Quique. Lanzamento elevado que se estrena no pau, pero recolle aí Enzo. Pero gol de Enzo. Harto gol de Enzo. Chegou o Marco para poñerlle o candado a Gonzalo. Para que se sitúe os seus compañeros na defensa. Gonzalo de novo ordenando un novo ataque. Dani, Pan, Iván. Prácticamente os tres primeiros líneas todo o partido. Iván amagando, buscando 2 para 2 con Quintín. Iván con Gonzalo amagando tamén, buscando ese bloqueo de Lucas. Non cara ao lado dereito, aí consigue domar un balón que se volveu xoguetón por parte de Dani Pan. Sí, de feito, ademais, falabas ahora que... Ui, eu he intentado, Falabas de esa primeira liña. Entendemos que ten que haber un porqué, que o mellor nos o descoñecemos. Entón miramos aí a Enzo ir con todo e máis. Pero, bueno, está de sala en convocatoria aberta, que foron un dos xogadores máis verticales no día de onte. A verdad que o quentamento sí que o fixo un pouco tranquilo, non sei se sabedor de que xa iba a estar nesa convocatoria aberta ou mellor de que pode ter alguna pequena molestia. Gonzalo sacando a Quintín. Buscando Quintín esa penetración, o impar fantástico de Enzo. Erro no pase de Enzo, recupera Gonzalo. Iván con espacio, van a buscar reviravolta de Iván. Balón para Quintín, non foi quen de domar o balón con unha man. Iván dende o chan, que ven a pedir Quintín, balón a esquina, que ven o moveu o Siria. Tocou unha fantástica e Eloi. E aí, esa acción é a que eu me refería antes cando falaba de que se estaba Enzo no exterior, mirábase moito máis. Se Roy chega a ser un pelín máis pillo, esa perna un pouco atrás ou ese toque no momento do lanzamento, 7 metros 2 minutos, e Enzo xa tería a terceira exclusión. Arturo, balón atrás para Manu. Enzo novamente levántase a parada de Iker, balón a esquina, segunda parada de Iker. Iker, que quería xogar con André, pero non se deu conta que André non xoga no Montaxes Carballo Xiria Branco, e o colexado do encontro. Decíamos, un portero moi explosivo que lle gusta moito, sobre todo, tapar esa parte de media altura cara abaixo. Bueno, hai esas 2 grandes paradas que acaba de facer. Gonzalo amagando cruce con Quintín, que ven aí esa penetración magnífica, bo xogo. Boa elección de Gonzalo, perfectamente acompañado agora por Iván. Te volvo a decir, ese detalle de Iván, mientras miramos a Enzo con esa rapidez que lle caracteriza, ese detalle de Iván de ter ese balón por diante no momento da penetración. ¡Oh, que ben! Paso doblou as mans aí a Eloi. Ese lanzamento de Iván Rey. E agora ese cambio na portería, non, por parte de Diogo, para que entre Joel. Arturo, Manu no centro, Enzo, moito espacio. Agora Manu para decidir, Enzo buscando
mover ahí a Dani Pan nese exterior, balón a esquina. ¡Qué ben, Iker! ¿Para dónde Iker? Celebrando esa gran intervención. Ese intento por parte de Dani Pan. De feito, falaba onte con Iker, que además foi o último partido da mañá, non? Falaba con el fora e me decía que foi unha pena que eles estaban un pouco nerviosos, non? Ao principio do encontro. E a verdade que hoxe están, notaselles moitísimo máis tranquilos, máis soltos que Ben Gonzalo. Agora xogando aí ese 3-2. Decía, están xogando as mil maravillas agora os xogadores do Xiria. Roubo do Librería de Albio Balonmán Lalín. Ben Quique na contra. Gol de Quique. Cuarto gol de Quique Portas. Gonzalo con Iván zafándose de Manu Montoto. Esa finta, van a ser 2 minutos para Marco. E aplicando potencia agora de pernas Iván Rey. E vai ser a cuarta exclusión para o equipo de Lalín. Dúas leva Enzo dende o minuto 7 do primeiro tempo. Marco e Quique, os excluídos. Estaba aí Gonzalo, aí estaba Joel. Evitando males maiores. E Walter ordenando. Pues xogar a Berta, non? Sí. Pisou fora Lucas. No momento de iniciar. Bueno, esa pérdida que vai a facer que teña máis opcións agora, non? O Librería de Albio Balonmán Lalín para recuperar esos xogadores, sobre todo para tentar neste novo ataque en inferioridade numérica conseguir un novo gol. Enzo, como se suspendeu e outra parada de novo de Iker. Brais na contra, gol de Brais. Brais xa me sorprendeu onte por eses 2 auténticos golazos que recordamos aí con ese liftado. Era un xogador que en categoría infantil, o podemos mirar o ano pasado na Final Four de Lalín, recordamos el cadete de primeiro ano, igual que a práctica totalidade do conxunto de Carballo, tiña un lanzamento quizás moi rápido, non? Sí. E agora estamos vendo que como se nota a melloría e o traballo, porque agora ten un lanzamento máis pausado, observa máis, e bueno, ten eses toques de calidad que podemos ver onte. Enzo que buscaba aí meterse entre Iván e Quintín. E a poñer de novo o balón en movimento. Aí Pablo. Enzo atopando Carreiro. Balón ao lado de Arturo. Ten o seu carón a Marco que está excluído. Lanzamento de Quique, golazo. Madre mía, onde puxo ese balón, Correndo Siria, erro aí na recepción. Yo quería buscar unha opción de contragol aí. Montaxes Carballo, Siria Branco. A ver máis cambios, vai a saltar a pista ahora Izan Sánchez. Nese extremo esquerdo. Sí, para reorganizar agora, non? Sí. Marco para que Enzo veña a dereita de novo. Isto seguramente vai a supoñer que Enzo, bueno, defenda deste lado agora. Sí. O sea, como reestructura a defensa Diogo. Ahora que están con todo recuperado, seguramente pasará Marco a defender seguir no 3 ou pasar no 2. Mientras tanto, gol aí de Quique novamente. Aí xa, bueno, de feito iba Montoto ao exterior, pero xa dixo Marco, no, vou eu. Quintín recibindo, sacando lanzamento. Vai haber golpe franco en esa acción. Vai a recoller o balón aí Quintín para iniciar de novo o xogo. Un pouquiño máis de 16 minutos para chegar ao final deste primeiro partido do domingo. E a parroquia de Siria que non cesa. Que ben recibiu Quintín. Como definiu Quintín. Non me vou a cansar de decir que este xogador ten unhas mans increíbles. Colle moi ben os balóns. E iso é gracias tamén a que ten un gran xogador diante como é Gonzalo, co que se entende as mil maravillas.
Manu con Quique. Echa muy arriba de Lucas agora. Enzo, Manu con espacio. Vai a buscar ese bloqueo fantástico de Pablo. El balón queda anulado. De nuevo. Quique con Manu, fantástica acción ahí, quería elevar a superioridad de lado derecho Gonzalo que se anticipó. Ben Lucas, madre mía, cómo baixou Enzo. Pollo. Sí, llegó por detrás. Chegou por detrás, non apreciaron menos os colexiados. Enzo que di que tocou a pelota, os colexiados que din que non, e a terceira exclusión de Enzo que vai a ter que abandonar o partido. Igual por ese pequeno toqueciño como vemos aí, xa estaba adiante, non? O xogador do Xiria. Ese 7 metros que vai a lanzar e os derradeiros 15 minutos do encontro que vai a xogar o Librería Dalbi Balonmán Lalín en un dos seus xogadores insignia. Pero tamén bravo pola súa parte por querer xogar. Sí, obviamente por non rexeitar nada, Brais no lanzamento, balón a Madeira. Entre a Madeira e Eloi. Balón que acaba en posesión do Balonmán Lalín. Atacando Librería Dalbi Balonmán Lalín. Manu Montoto, Marco agora no lateral dereito. Quique no esquerdo. Quique buscando esa finta de brazo. Vai a sacarlle aí os 7 metros nesa acción defensiva. Manu Pombo. Sí, además, bueno, nese momento vamos a ver aí a Manu que nos deleitou cun gran lanzamento, xa sabedor diso Iker quedas atrás. Vamos Madeira. Podemos tamén abrir outro debate, mira ahora, con isto que acaba de facer Iker. A distancia dos porteiros nos 7 metros. Estamos dando demasiado do que falar aquí, tamén te digo, O libro pa cando. Pero eu cando tiraba, parecíame moito máis complicado que o porteiro se quedara nesa situación intermedia, nin pegado na liña, porque aí tes máis opcións de que se o tiro pues, vai máis ou menos ben localizado, acabe dentro, nin moi adiante, ¿no? O sea, se quedaba pois nesa zona que miramos desgastado, mellor ahora neses planos, como podemos ver aí a Joel, como se quedara aí era moito máis complicado, ¡Ay, va! ¡Qué golazo de Gonzalo! Cómo localizó ahí o central do Montases Carballo Siria Branco, golazo. Terceiro gol para él. 22-23. En Quique nuevamente buscando un contra un. Manu escapa, se lleva el balón, va a ir a cazar Gonzalo. La contra Ben Brais con toda potencia, como aguanta el golazo de Brais. Terceiro gol para Brais Sánchez. Oye que ahora esta falta de Enzo, tanto a nivel defensivo como ofensivo, se lle pode notar moito o Balonmán Lalín. Quique, en la defensa ahí como recibió Pombo. Y de nuevo iniciando ataque. Quique reviravolta sobre Pombo, que huye agarrado ahí, o brazo por detrás. Walter que lle está dicindo a Iván, axuda, non, para que Lucas falle impare, para que Gonzalo se xogue o un para dous, non, tamén, va. Agora sí, van a sancionalo por la progresividade. Ademais, por el impacto na faciana de Pombo. Sí, un momentiño aí, ese golpeciño. Bueno, apenas está defendendo moi ben o Xiria ahora con 6. Vamos a ver como defende en esta inferioridade. Igualdade máxima no encontro agora mesmo. 12 minutos e medio vai Manu buscando a súa superioridade que al lado dereito. Ben Marco, balón que estrela na Madeira. Consigue a posesión igualmente Librería Dalbi Balonmán Lalín, que ven ese amago de Quique, golazo de Quique. Séptimo gol xa para Quique Portas. É un maestro do amago, É moi complicado mirar ahora
tamén vamos a decir que hai moitos rapaces que xogan a balonmán praia, ese xogo do amago, Quique un deles, o teño máis interiorizado, pero un xogador que nesta categoría ou en cualquier categoría domina a sorte do amago deste xeito, a verdad que é un recurso que non se mira tanto, como antes. ¡Qué golazo! Cómo localizó Bryce ese balón na escuadra. O cuarto gol xa de Bryce. Pintico luxo ese gol. Repetimos de novo. Non sei se hai Ferreiro 24 horas en Chapela, os domingos. Ai, non se creu en ningún momento, Manu, que iba a quedar tan só, porque o seu defensor foi directamente a por Marco. Faltoulle fe aí nesa acción ao bo de Manu García. Gonzalo levando a superioridade, que ven tamén o timing e a parada de Joel nese lanzamento de Óscar. Nova oportunidade agora para a librería Dalbi Balonmán Lalín de por ese tanto número 25 que lle coloque por riba no marcador. De novo ese xogo de amagos para tentar conseguir o gol por parte de Quique. Ve Manu, balón a esquina, Marco. Pois mira, está gañando a partida aí que era Marco. Os 3 derradeiros lanzamentos, ningún deles atopou o Marco. Nunca mellor dito. Está xogando cas distancias Iker nos lanzamentos e tamén a maneira de parar, porque agora foiselle con todo abaixo, obligoulle a ter que meter ese balón arriba. Marco, ese tiro tamén lle gusta moito, pero antes tapoulle corto, está xogando bastante ben aí o porteiro do Xiria, cas intencións do extremo laninense. Iván, balón a esquina, realmente recibindo Iván, buscando esa penetración, a topa, parada de Joel. Como aguantou esa man arriba aí Joel, como ya quiso deixar templadiña Iván. E conseguiu sacar ya. Derradeiros 10 minutos xa deste encontro, 24 iguais. Temos que decir que lle puxemos deberes a Pablo, pero creo que non vai a conseguir ese 0,25 porque está amparado nas líneas de banda, non quere saber nada da línea de fondo. Bueno, igual se está guardando para que sea máis estelar nunha das finais. Bueno, vamos a pensar que sí. Vamos a pensar que está quecendo todavía pola liña de banda. Marco, novamente con Manu. Marco dentro do centro, vai buscar o 2 para 2, buscando a superioridade de cada lado esquerdo, que ben sacou o gol de Marco. Agora sí, tuvo que cambiar de posto para conseguir superar aí a Iker. Que complicado tamén é para un porteiro cando un xogador, bueno, neste caso zurdo ou diestro, leva tan ben armado o brazo tan lonxe e capaz de xogar, non? Ca muñeca para localizalo o máis lonxe posible. 24-25, espadas en todo alto aquí nos últimos 8 minutos e medio. Iván, ese impar que xogou ahora Quique sobre Sergio, continuidade do equipo do Xiria. Bryce, dende moi atrás, novamente Sergio no centro. Iván buscándose 2 para 2, reviravolta de Iván, quería servir o balón aí a Quintín, pero caeu o balón antes. Moi xunto agora a defensa do librería Dalbi Balonmán Lalín, desbaratando as opcións do Xiria, Vai haber novo golpe franco, boa defensa aí do librería Dalbi Balonmán Lalín. Minutos de descanso para Iván. E salta Gonzalo, que debe ter pouco menos de minuto e medio de descanso, que ben aí buscaba a Quintín. Queda o balón o Xiria, vai a buscar a Bryce, lanzamento. El balón que non foi fora, sí. Manu ordenando Diogo, que vai a solicitar tempo morto. Vamos a escoitar o adestrador do librería Dalbi Balonmán Lalín. Por polvos que tedes xa son mínimos, vale.
Eles están rotando, están frescos, por favor, que nos dure o balón en ataque. Que nos dure. É un momento que temos para descansar, para xogar. Vale. E despois, na última fase de ataque, que se ten que romper o peito e está o facendo. Pero non te podemos exigir do minuto 1 que nos tire el do todo o ataque. Vamos a xogar. Están en 6-0, están de lateral. Vamos a xogar a sistemática de ataque de 6-0, pois cruce no centro con chupitos. Pablo, a túa linguaxe corporal tira de que non está. Estás incómodo, estás tal, por favor, morde, actívate, tal, confianza, é difícil salir deste bucle, pero os te necesitamos aquí. Vamos a tratar de brillar, venga, Pois pódese dicir máis alto, pero non máis claro, Capacidade de transmisión de Diogo é das mellores. Sí, pero ademais, bueno, tamén facéndollo dende a calma, non? Trasladándolle os rapaces. Mira, sabemos que eles teñen agora mesmo esta fortaleza, nos temos que intentar rebatila con argumentos, facendo os ataques máis largos. Se nos sale en 6-0 facemos isto, en 5-1 facemos isto. Ese apuntamento non cara a Pablo, para que dera un pasiño adiante, porque lles fai falta agora. Bravo, por parte do adestrador dos rapaces de la liga. Marco, buscando a penetración que ven aí, atopou Carreiro, Quique, que bo traballo previo de Marco. E quen solicita tempo morto agora é Walter. Esa partida de xadrez que se está xogando agora, Outro os deporte. tempos mortos, que é verdad. Tomar atenção, vai aberto, circulamos a pelota, certo? A 1, tá? Ataca bem para gol. Aí, tempo morto curto por parte de Walter para apuntalar e afianzar un par de apuntamentos, sobre todo para Quintín nesa liña, non? Para que aguante un poquinho máis a posición, que non escape antes de tempo, para permitirlle máis espacios aos compañeros. Moitas veces os pivotes que tratamos de que se desmarquen, que poidan recibir, cando son da escola, da bella escola, non? De que o pivote que consiga ese intervalo, que non salga de aí, que o gañe, porque un bloqueo dun pivote para o resto do equipo é ouro. Sí, ademais é o que lle estaba pedindo agora, aí temos, que aí temos, Sí, Quintín xirando, vai a sacar os 7 metros, que ven o fixo agora. E Walter animando moito os rapaces, porque que a verdade é que, bueno, decíamos, non? Quintín ten moi boas mans e ademais é moi complicado pararlo nese grande pequeno, non? Acaba de gañar ese espacio, ese 7 metros para Sergio agora. Aí Sergio, golazo de Sergio. Primeiro gol do capitán. 25-26. Camiñando cara ao minuto 54 xa deste partido. Con todo moi igualado. Calquera pequeno erro vai a ser decisorio. En Quique novamente buscando esa finta de brazo. Quique que non se cansa. Continúa empurrando unha e outra vez. Asumindo traballo de ataque do seu equipo, como ben dicía Diogo. Sí, que lle decía, ¿no? Que non pode estar Quique empurrando, ¿no? Durante todo o tempo. Que ven aí ese saque por parte de Gonzalo. Roy que busca. Vai a sacar os 7 metros, inteligente Roy, como atopou esa fenda e como se tirou a ela. Tamén de novo Gonzalo listo nese saque rápido. E de novo Sergio lanzamento. Sergio buscando, Sergio anotando. E voltando esa distancia a un goliño. Ataques máis largos, ¿no? Por parte do Librería Dalvi Balomán Lalín. Recordamos que lle queda un tempo morto a cada un dos adestradores, que de seguro que os van a empregar. Así que vamos a ver agora que ven ahora ese corte cara fora. Pois aparecendo Pablo, como lle pedía Diogo, E aí superando a Román, que volveu a
defender a portería do Xiria. A buscar un novo ataque. Montases Carballo, Xiria Branco. 26-28 no electrónico. Sergio. Gonzalo e Brais nesa primeira línea. Gonzalo amagando, vai buscar cara al lado dereito onde tenga superioridade. Que timing, como aguantou e vaya parada de Joel no lanzamento de Roy. E agora estes derradeiros xa 4 minutos e medio que ven Quintín. E outra parada de Joel fantástica. Quinta parada de Joel. Que guarda un pouco o tempo, non? O Balonmán Lalín de novo. Pero coñecedor de que tamén este ataque capital, entendo que Walter vai a ter aí xa preparado o tempo morto. E aí vai atacando de novo Marco, ese pasos, non? Sí. Tengo que dar ahí un paso de rectificación. Y que hay una infracción. Gonzalo atacando en bote, buscando, esperando, aguardando a que se sitúe Quintín. Buscaba ese amago para generar ya superioridad en el lado derecho. Sergio nuevamente Gonzalo. Brais nese lateral derecho. Va a iniciar el ataque Gonzalo. Desdoblase Lucas. Sergio. Para ahí de Quique. Evitando que pueda circular Gonzalo. Oye, aí que se escapa ese balón. Escapouse ya Quintín, corréndose a Quique. Llegó Brais fantásticamente, vaya reviravolta y a parada de Román, fantástica. Oye, que ese pase de Sergio. Esa rapidez ahora tamén de facer o cambio por parte dos xogadores do Xiria. Recordamos que a semana pasado hubo un mal cambio, na Final Four infantil, casi estamos a punto de ver outro. Bueno, son situaciones tamén que se dan moi rápido e complexo para os rapaces, Ahí Manu, Quique buscando espacio, Marco, vaya reviravolta de Marco. Van a ser los 2 minutos para Gonzalo por ese agarrón por detrás. Aí vemos o que comentábamos antes, ¿no? Que se leva man Marco xusto a esa zona, nas costillas, ese golpe. Recordamos que a ten tocada. Aí vai Quique, momento de asumir, non tiñamos dudas de quen iba a coller este balón. Eso estaba claro. Román baixo paus. Vai Quique, qué templanza para xogar un 7 metros. Sí, a verdade é que increíble a predisposición deste xogador. Xa entramos nos 2 minutos e medio, verdadeiros 2 minutos e medio deste encontro. A ver como prepara este novo ataque Xiria. Dani Pan agora no centro, Sergio no lateral esquerdo, Quintín na axuda na primeira línea. En Sergio va a buscar a 2 para 2 aí, lanzamento precioso, lanzamento, pero non atopou o arco. Novo ataque para o Lalín para poder certificar a victoria, agora mesmo máis 3, 2 minutos que restan a este partido. Iniciando ataque de novo Manu dende o centro. Quique, Manu vai buscar ese bloqueo. O seu compañeiro. O acción, a penetración. Que paradón de Román. Como lle achicou o espacio e toda a parada de Román. Ven Sergio. Reviravolta, vai haber golpe franco en esa acción de Sergio. Creo yo que pode volver a reducir distancias. Bueno, tamén ten que atacar un poquillo máis rápido Xiria. Aí vemos el tempo morto que solicita Walter. Resta ya minuto e medio partido. Pedindo celeridade. Vamos a quitar a Walter agora. Quintín, sai e entras logo. É só isto. E atacar. Para ir com tudo, para ver se sacamos os minutos. Alguma coisa. Não é? Sinto o contacto, remate. Sinto o contacto, remate. Luto. No contra. Foste para o ponto forte. Não foste. Tem que ir. Braço fica livre. Podes rematar, podes passar para o lateral, podes passar para o extremo, o que quiseres. Sempre para o ponto débil. Faz isto. Vai lutar até ao fim. Vamos.
Volcando a pistas a xogadores para o que resta deste menos de minuto e medio de partido. Vamos a ver se hai quen de conseguir un gol rápido aí o Lalín para meterlle un pouquiño de pementa ao partido. Pero yo aí, Quintín, que sale rápido Quintín. Sí. Bueno, non van a facer iso que dixeron, non? Que aí Sergio o punto forte, que ven a continuidade. Esa defensa por parte elevada por parte do Balonmán Lalín. Dani buscando balón para Iván. Balón na esquina, vais a atrever Brais. Golazo. Golazo de Brais que atopou o oco xusto. Sí, es que resta agora mesmo un minutiño para rematar o encontro. Entramos no derradeiro minuto. Pode pasar de todo, diferencia de 2. Tamén recordamos que ten tempo morto o adestrador do Librería Dalbi Balonmán Lalín. Quique recupera os xogadores excluídos a Osiria. Manu Montoto, superioridade no lado esquerdo. Vai a quedar con fortuna. Marco recolleu o gol de Marco. Pode certificalo xa. Gonzalo, a defensa agora fantástica novamente de Marco. Dani buscando esa opción. Balón de novo para Iván. Ven a defensa agora de Quique. Opa. Desapoñar de novo balón no momento. Y ven amagando con lanzamento. Para Dani Pan, buscando esa penetración o gol de Dani Pan. Ahora xa restan 10 segundos. Vai ser un pacto de non agresión casi, aínda que vai a sacar. Aí Marco aí, vai a rematar aquí o partido. A victoria que vai a caer do lado de Zano. En ese 30-28 a prol do Librería Dalbi Balonmán Lalín sobre o Montaxes Carballo Siria Branco. E bravo por ambos os dous conxuntos, polo magnífico encontro que nos acaban de brindar un e outro, onde ninguén se quiso render, onde todo o mundo puxo as súas armas en riba, e onde o equipo de Walter en ningún momento lle perdeu a cara ao partido. No, a verdade é que a segunda parte, bueno, temos por aquí teño por aquí anotados diferentes parciais, ¿no? Que foron bastante axustados, chegando a falta de 10 minutos para rematar o encontro, estando empatados, ¿no? Pues sempre parciais de, aquí un parcial de 2-4 por parte do Lalín entre ese minuto 50 e ese minuto 55, que foi o que lle deu, ¿no? Continuou dándolle esta renta. Bravo por todos, por primeiro a cada un dos adestradores por encarar o partido como encararon, por facelo deste xeito, dunha maneira tamén moi positiva para os rapaces, a todos os rapaces por brindarnos un encontro do terceiro e cuarto posto increíble tamén, porque a verdad que o deixaron toda unha pista, e as bancadas por estar animando. Bravo por toda esta iniciativa e sobre todo por todas as ganas que mostraron estes rapaces cadetes. Mirando aí repetición, mentre falabas ti, Charlie, mirábamos unha perspectiva fantástica daquel lanzamento de 7 metros de Manu Montoto, aquel liftado que petou no longueiro dende a outra portería. Unha visión magnífica, igual que agora esta que estábamos mirando tamén de Quique nese lanzamento semi-liftado tamén, ese armado intermedio. Hermosas as imaxes que nos deixaron un e outro equipo mentre se está preparando todo para a entrega de trofeos e de agasallos. Perdón, Alberto, temos que decir que ademais de sacar unhas boas tomas do pulpo, os compañeiros de realización tamén sacan boas tomas en pista. Home, non o dubidábamos. Están aquí, como sempre, os compañeiros técnicos deixando tamén os seus destellos, a súa calidade, para que podades tamén disfrutar do mellor balonmán alá onde estedes. Estáse preparando xa todo en pista para esa entrega dos agasallos a cada un dos equipos. Vimos a escoitar verbas, xa temos aí a Katy recollendo protagonistas. Aí ten recollendo a Arturo e ao muro de Zano, a Eloi, ao porteiro do Librería Dalbi Balonmán Lalín. Así que, Katy, se o micro funciona.
van a ser todo teus, así que en canto nos digas, tío Teñas, vamos alá. Pois sí, Alberto, estou con Arturo e con Eloi, como dicía, xogadores da librería Dalvi Lalín. Rapaces, noraboa, porque é unha boa forma de rematar a tempada. Bueno, a ver, podía ser mellor, pero non puido ser, ao final fixemos un mal primer partido e nada. Pero bueno, contentos neste último partido que xogamos ben e nada máis pola miña parte. Sois terceiros clasificados desta Final Four cadete masculina, neste caso, Eloi, as túas paradas tanto no primeiro partido, no partido de onte na semifinal, e nesta, fundamentales. Muchísimas gracias. Sí, bueno, ao final todos xuntos podemos facer moitas cousas e neste partido xogamos todos moi ben e conseguimos a vitoria. Pois nada, rapaces, noraboa, agora imos coa entrega de detalles para este terceiro e cuarto clasificado de Final Four, así que a disfrutar e, a seguir disfrutando a festa que despois xogan as rapazas, Sí. Animalas? Sí. Chao, rapaces, nada, o que dicía, imos agora coa entrega deste terceiro e cuarto posto de Final Four cadete masculina, despois continuamos contra o terceiro e cuarto posto cadete feminino. O terceiro e cuarto posto da categoría cadete masculina. Imos a proceder a entrega dese detalle para os terceiros e cuartos clasificados. Así que vamos a darlle ese recoñecemento ao conxunto que acada a cuarta posición nesta Final Four, o equipo de Montaxes Carballo Xiria Branco. Vemos que reciben ese agasallo de mans de Carla Abad, Aurelio Barreiro e Francisco Javier Rodríguez, membros da Comisión Xestora da Federación Galega de Balonmán. Momento agora para facer a fotografía e inmortalizar ese cuarto posto dos xogadores do Xiria. Recordamos, campeóns de Liga Prata. E agora ese momento para facer a foto. Todo preparado. Tamén é o momento de recoñecerlles o traballo de toda unha tempada cun fortísimo aplauso. Noraboa, recuperamos a posición na pista, por favor. Mientras se colocan os rapaces. O momento agora para que reciban tamén ese agasallo os xogadores que acadan a terceira posición do Librería Dalvi Balonmán Lalín. Como recollen tamén esa fotografía, ese agasallo. Ya se colocan tamén para inmortalizar o momento. Por ese terceiro posto acadado en esta Final Four da categoría cadete. E con todo disposto, pedimos tamén un fortísimo aplauso para eles por todo o traballo da tempada. E con esta foto feita, por favor, foto de familia de ambos conxuntos. Foto de familia do Montaxes Carballo Xiria Branco e do Librería Dalvi Balonmán Lalín.
para conmemorar este tercer e cuarto posto da categoría cadete masculina. Todos xuntos. E aí ese aplauso para todos eles. Noraboa pola tempada, rapaces. E agora, con todo preparado, mientras miramos exercicios de quecemento das xogadoras do partido que viviremos nun sin tres desde tercer e cuarto posto da categoría cadete femenina.